Estamos na zona dos Chancís, no concello de Sober. Os labregos de Antano acondicionaron un traxecto de 2 km que rematan os canóns do Sil, retorcendo e desnivelando o leito dun regato que acabou abastecendo preto de 30 muiños. Taboada recuperou este espazo que tragara a maleza. Dirixiu un obradoiro de emprego da Xunta. Contaba con 30 persoas. O traballo foi limpar, reconstruir, rehabilitar muiños. E fixemos este distinto da tradicional. Queríamos facer unha arquitectura máis contemporánea e que non tuvera moita presencia. Entón, pues, collemos esa ruiniña que había aí, estaba unha altura baixa, levantámola un pouco e ali montamos este estaribel. Os de Sober chaman ya caixa do camión. A idea é seguir recuperando muiños. Algunos de forma tradicional, outros dándolle unha improntiña así un pouco contemporánea. É un proxecto máis urbanístico que arquitectónico. A medida que o labor avanzaba, ían descubrindo áreas de cultivo de millo, de plantas medicinais, de viñas. É unha zona de gran valor etnográfico na que a intervención máis rotunda foi este edificio. Para que coubera, foi preciso voar a rocha da montaña. Contra a roca viva se fixeron dous muros e se estruturaron con as terrazas, con a caída e unha vista hacia o embarcadeiro e os caños do Sil. Entonces xa ten unhas vigas de ferro máis fortes do que sería necesario na cuberta. Para Taboada, o máis importante é que toda a intervención pase desapercibida. A súa fórmula de traballo foi sinxela: utilizar o que hai cos recursos que hai, como fixeran os labregos cando crearon este espazo singular.